As pasadas eleccións deixaron un panorama tamén incerto en Outes. O Partido Popular, liderado por Fran Calo, pasou a converterse na forza máis votada, con 6 edís, aún da maioría absoluta. Aínda así, a súa chegada á alcaldía parece complicada. Todo apunta á edición dun pacto entre as tres forzas progresistas, Compromiso Outes, partido que ostenta actualmente o goberno, Bloque Nacionalista Galego e Partido Socialista. A suma das tres formacións daría unha maioría absoluta e a configuración dun goberno estable para os vindeiros 4 anos. O acordo aínda está en cernes, pendente de novas conversas, pero todo apunta a que será a opción máis probable. No noso caso, acordouse ademais explorar as vías para posibilitar un goberno estable, un goberno de progreso no noso concello. En ese sentido, o que se fixo foi iniciar unha serie de contactos, unha rolda de contactos, nomeadamente coas forzas progresistas e galeguistas. Estamos traballando co obxectivo de ter, como decía antes, un goberno estable no noso concello e un goberno de progreso que poida continuar os proxectos que se puseron en marcha, que creo que foron proxectos moi importantes e moi interesantes nos últimos 4 anos, e a poder ser, reforzar e mellorar e incluso darlle un impulso á acción de goberno.